En nome do Ateneo de Santiago, é un placer dar cabida a esta presentación, porque Ramón Villares é, sin dúbida alguna, un dos intelectuais punteiros deste país. Catedrático de Historia Contemporánea, foi decano da súa facultade, foi rector da Universidade de Santiago, foi presidente da Asociación Española de Historia Contemporánea e é membro de número da Real Academia Galega e da Real Academia de Buenas Letras de Barcelona. Até hai pouco máis dun ano e durante os últimos 10 anos foi presidente do Consello da Cultura Galega. Realmente é unha persona cunha trayectoria amplísima pese a súa xuventude, e recitar aquí a súa produción bibliográfica e científica iría dende logo para moi longo. Destacar, eso sí, que a súa historia de Galicia e a súa contribución á historia de España, de editorial crítica, que fora coordinada no seu día por Fontana, son dúas obras de referencia para calquer historiador en España, desde logo. Este ano, Ramón Villares ven de publicar en francés un libro sobre a terra de Galicia, a historia dun fisterre europeo, un libro tamén de amplio repercusión, e neste esforzo que está facendo por dar a entender Galicia, cousa que non é doada, ni siquiera para os galegos, acaba de publicar o libro que presenta hoxe. Galicia, unha nación entre dous mundos. Non é só un libro de historia. Para min este libro é unha pequena xoia que nos axuda a entender moitas cousas deste país en o que vivimos, tan descoñecido por nós mesmos e, desde logo, por quenes nos perciben. Un país tan cheo de complicacións históricas, de recovecos incomprensibles, que a veces nos costa traballo descifrar. Enténdense, lendo este libro, moitas das grandes incógnitas sobre a historia, a economía, a emigración, a lingua, a iglesia, a cultura en general, do acontecido neste pobo milenario no que habitamos. Un pobo sin moita conciencia política, pero con unha identidade tan singular, tan marcada, que é percibida por calquera que se achegue ao noso territorio. Galicia, pese a estar nun recuncho da terra, nin é tan periférico como estimamos, nin estuvo nunca afastado do mundo. Dende logo, para o Ateneo de Santiago é un honor servir de marco a presentación deste libro e damoslle a palabra ás persoas que o van a presentar realmente. Dolores Vilavedra, profesora da Facultade de Filoloxía, actual secretaria do Consello da Cultura Galega, e Xerardo Estévez, verdadeiro artífice da historia da Compostela do presente, polo menos nos últimos 40 anos, que tamén nos darán moitas claves desta obra. E, lóxicamente, finalmente, escoitaremos a Ramón Villares, que seguramente nos conta algún segredo deste libro, escrito en castelán, pero que eu creo que é unha obra imprescindible para os galegos e, sobre todo, para aquelas persoas que queiran entender un pouco este país. Moitas gracias. Eu pensei que xa coñecía este libro, lín moito, creo, Identidade e afectos patrios, que é un libro, bueno, ha aparecido en galego recentemente, pero atopei, debo dicir aquí, neste que nos ocupa hoxe,
un libro completamente novo, alo menos para min. É un libro que nos explica para fora, pero que, como decía Pousa, tamén nos explica para dentro, para nós mesmas, porque dá o que eu diría que a información fundamental moi ben seleccionada e dosificada. O libro en ningún momento cae na tentación de abouxarnos coa erudición que me consta o autor ten, senón que utiliza coa finalidade de explicar os procesos históricos ou, como el di, nada máis empezar, nunha expresión que a mí me gusta moito, as operacións intelectuais que nos trouxeron ata aquí. Todo o que o libro conta é imprescindible sabelo para entendermos cabalmente o presente e para termos unha oportunidade de sobrevivirmos como nación no mundo da globalización. Este libro, eu teño que dicir que só é posible escribilo dende a madurez intelectual dun historiador, e cada unha destas palabras está escollida a mantenta: madurez intelectual e historiador, porque son dende aí se pode acadar ese equilibrio que é unha das grandes virtudes desta obra entre o micro e o macro, entre o pasado e o presente, entre a mirada exóxena e a mirada endóxena. E só dende aí se poden dar tantas respostas sin deixar de abrir interrogantes. Cando falábamos por teléfono hai uns días ou unhas semanas, eu dicía, bueno, que a min a lectura sobre todo me suscita preguntas. Entendo que hoxe non é o momento de facelas, e agardo ter ocasión pois de comentarlas en privado ou con amigos e amigas, pero é certo que é un libro que dá moitas respostas e abre tamén ao mesmo tempo moitos interrogantes. Dividida en tres partes relativamente dispares, hai que dicilo, a obra articúlase a partir dunha tese de partida que se expón con infatigable contundencia documental na primeira delas, na primeira parte. Aí é onde se debullan as fortalezas e feblezas de Galicia como nación cultura, porque ese é o concepto que xa ha insinuado dende o título, Galicia, unha nación entre dous mundos. Ese concepto, como dicía, o concepto nación-cultura, que se vai desenvolver, digamos, a tese de partida que explica todo o que se vai desenvolver ao longo da obra. Explica tamén, por exemplo, a segunda parte na que Villares rastrexa o pasado celta e medieval para procurar aí os elementos que foron máis eficaces simbólicamente na construción da identidade cultural galega, mais tamén explica a terceira parte. Con cautela, porque Villares renega do modelo, do paradigma de historiador augur, que tanto lle gusta a moitos, nesa terceira parte Villares explica como a práctica constante do diálogo transnacional e de todo tipo de mestizaxes fai que a nación galega nada do que sucede neste planeta lle sexa alleo, e de algún xeito anímanos a empregar ese potencial para toparmos o noso espazo comunitario no mutante mundo da globalización, no que a identidade galega pode sucumbir, e isto xa é unha opinión propia, aos engaiolantes cantos de serea de novos paradigmas identitarios. Falo do transnacional, posnacional, transatlántico, etc. Pero este é outro debate que xa tivemos en algunha ocasión. Eu creo que penso últimamente que estas propostas, estes paradigmas, máis que fortalecer a oposición galega, pois si cadra contribuíron a desintegrala e a bloquear algunhas outras posibilidades que teríamos, pero este, como digo, outro debate. Coido que os e as intelectuais sucumbimos en algún momento á fascinación por estes novos paradigmas, pero, como digo, deixaremos isto para a mellor ocasión. Para o caso galego, o concepto nación-cultura que Villares propón non posúe só o mérito da súa gran potencia analítica a hora de historizar o estudo das identidades nacionais que non desembocaron en nacións políticas. Esta, diríamos, sería a súa primeira utilidade metodolóxica. O concepto ofrece, na miña opinión, ademais, moitas outras posibilidades que o converten en altamente funcional dende o punto de vista epistemolóxico, e enumero só algunhas delas moi brevemente. A primeira, que ao poñer o foco nas precondicións étnicas e culturais de Galicia a hora da construción dunha identidade propia, faise, creo, menos visible a incapacidade do nacionalismo para levar adiante dun xeito eficaz un proceso de institucionalización que dese solución política á conciencia nacional galega. A segunda é que o concepto
explica igualmente a incapacidade histórica do nacionalismo para elaborar un discurso do nacionalismo galego, digo, un discurso sobre España dende as nosas propias posicións políticas. E, por último, pode axudar tamén a entender feitos xa un pouco máis, digamos, contingentes, como o feito de que un partido conservador e pouco ou nada autonomista conseguise liderar dende 1981 a vida política de Galicia. Xa digo, estes son, na miña opinión, algúns dos fenómenos que o concepto nos pode axudar a entender. Pero, sobre todo, o argumentario de Villares permítenos tamén deducir que parte da responsabilidade destes fracasos aos que me acabo de referir reside na nosa aposta comunitaria pola tradición como camiño que conduce de xeito aparentemente aproblemático a unha sorte de soberanía natural fronte ao exercicio da memoria. Vanme permitir que lea unha cita, só unha, bastante breve, que está na páxina 114, donde Villares di que la herramienta que mejor construye la identidad es la espesura de la memoria que dota a un pueblo de la capacidad para poder debatir y asumir su pasado colectivo como condición previa a la tarea de construir su futuro. Quizá así se poidan entender mellor certas urxencias memorialísticas, por exemplo, no ámbito da literatura, que é o que eu máis teño estudado, non? Ese déficit de memoria, bueno, que vemos tamén no ámbito xurídico, etcétera, pero que, como digo, constatei unha certa saturación no da literatura galega. Por último, creo que, para ir rematando, o concepto de nación cultura pode tamén inspirar solucións de pasado e solucións de futuro, solucións de presente e solucións de futuro. Falei basicamente de pasado e memoria. Por exemplo, na terceira parte, o profesor amosa como Brasil pode ser o vórtice dun triángulo que nos axude de vez a superar, e fíxense que non digo resolver, digo superar, o eterno nin contigo nin sen ti que caracteriza secularmente a nosa relación con Portugal. Ben, creo que de min se esperaría que fale tamén do libro como artefacto textual, como artefacto literario. Debo decir que, aparte de estar magníficamente editado, elegantemente editado, o libro está escrito cunha prosa elegante, fluida, que resulta enganosa porque nos vai levando, como nos bicos dos pés, cunha facilidade tal que poderíamos pensar que estamos perante un ensaio máis ou menos divulgativo, escrito con oficio e nada máis lonxe da verdade, como xa dixen. Hai unha elevada densidade conceptual que non está rifada coa claridade expresiva que o autor consegue acadar. Debo dicir que coñezo poucas persoas que se expresen tan ben, con tanta riqueza, con tanta precisión, con tanto estilo en dúas linguas. O bilingüismo, en certa maneira, é sempre unha especie de utopía, non? E, bueno, se a mí me fascina en este mundo, non sabería decidir que prosa do profesor Villares me engaiola máis, non? Disfrutei moito sempre da súa prosa en galego, pero tamén había tempo que non lía un castelán tan rico e tan elegante, debo dicilo. Vou rematar xa. Vou rematar dándolle a volta a unha observación de Pierre Vilar, que é unha especie destes paradoxos que tamén lle gustan moito ao profesor Villares, e contanos aquí que nunha ocasión respondeu a esa pregunta que agora fan tantos tertulianos e a xornalistas, non? A pregunta de se Cataluña é ou non é unha nación. Pois ben, Pierre Vilar respondeu dicindo: non creo que sexa unha nación, pero sí que o penso. Eu propóñolles que lean este libro e que apliquen este paradoxo a Galicia, pero ao revés. Fagámonos a pregunta: Galicia é unha nación? E o libro de Villares axuda a entender por que tanta xente non o pensa, pero sí que o cree. Creo que este é, en definitiva, o gran mérito do libro. Sabía que este paradoxo estaba especialmente dedicado ao profesor Villares. Lean o libro, van a disfrutar, van a aprender moito, e
creo que por momentos vanse sentir si son cidadáns e cidadás responsables, bueno, pois un tanto, non diría culpables, pero sí un pouco estupefactos ante a constatación de como chegamos ata aquí, pero creo que van tamén a atopar, como lles comentaba, moitas ferramentas para entender millor o que somos e só desa maneira poderemos, como lles decía, construir un futuro polo menos diferente. Moitas grazas. Profesor Villares, eu son un arquitecto, non sei que pinto aquí, pero como fala das cidades, pois eu penso que por aí entro, porque de historia nada, só que é verdade o que acabas de decir, de que un libro magníficamente escrito. Isto cando empezas así mal asunto, dicindo que o libro está magníficamente escrito. Por eso, eu digo ao principio, está magníficamente escrito, dá gusto lerlo. Eu, de feito, leíno encantado. Pero vou destacar nun folio que lle dedico a él. Bueno, estou como falando, aproveitándome del, pero dedico yo a él. É un libro de matices. Cando un chega a certa edade, o matiz é fundamental. É un libro cheo de matices. Un libro útil para a política. Nun momento en que a palabra identidade ten significados distintos. Primeiro temos un problema de palabras. A política hoxe ven sendo como sombras chinescas que non son sombras, son as mans que as fan. A política hoxe non son palabras pensadas, é pantomima, é parodia. Porque é un libro útil para os políticos, para empezar a falar do que é identidade. Somos galegos, digo eu, somos Galicia, non somente polo que fomos e temos herdado, senón porque somos capaces de actualizar o pasado, limpiando de fábulas e mitos, para que non sexa unha pedra de Sísifo que estamos predestinados a arrastrar todos os días. A identidade tamén é algo que hai que elaborar. É incluso un esforzo ter identidade, porque ás veces tes que deixar de ser cousas que fuches. Tes que corrixir o pasado. O libro é unha fermosísima descripción ontolóxica de como somos, pero fermosísima. Desde unha xeografía que nos separa con montañas medias de tamaño medio e 1000 ríos, con dous climas diferenciados, isto fala Ramón, con un borde ou límite ou fisterra, como se fora unha cornixa que nos pon en contacto con todo o que significa o Atlántico. E un poñente interminable, do que non fala, pero que lle suxiro o sol por. É un factor fundamental desta terra galega. O libro fala do señorío eclesiástico, compostelano, con autoritas e potestas que se codeaba con Roma e con media Europa, cuns dominios territoriais inmensos, cunha nobreza que era a nosa, pero de comportamentos non tan nobiliarios. Uns reis católicos con face en vez, que non eran o demo, nin tan perversos. Unha relación con Portugal problemática, unha tenza da terra do aforamento, como sempre, con ventaxes e inconvenientes. Aconsello ler o que lle dico ao aforamento porque é precioso, é moi significativo. Todo isto está moi ben explicado neste libro cheo de tonalidades, que son o que nos interesa agora. Un universo camiñeiro, do camiño que, sen lugar a dúbidas, axudou na configuración do ser nación de Galicia, como di o autor, a través dos que chegan e dos que volveron. Ante este panorama xeopolítico, como non ia haber 30.000 lugares? Como non ia habelos? Vilas de tamaño medio, un sistema urbano policéntrico, non podía haber outro. Iso somos, pero o problema é que xa non quixemos seguir sendo.
marchamos. Parecía unha predestinación ata que decidimos cambiar o mundo. Hai 150 anos. Cambiar o noso asentamento territorial. Marchamos. Unha poboación constantemente móvil en busca dun destino, dun anhelo, dun deseo, dun afán de querer cambiar cara as cidades. Como medraron senón as nosas cidades galegas? O di, el. As americanas, as españolas. As nosas raíces campesiñas aínda están aí, a un palmo. Eu noto as miñas, a un palmo. E logo migraron a España, a América, ata 2 millóns, como foron a Europa e como volveron, querendo deixar atrás a pobreza. Da que non son falar os que deixan engadarse pola beleza da paisaxe, que era a nosa paisaxe, pero era pobre. Quen tivo a cabeza máis clara, da que el fala repetidamente, foi Rosalía. Foi a cabeza máis clara que tivo este país. A evocación, prados, ríos, arboredas, e ao mesmo tempo a quen se muda de axuda, a quen marcha. Con unha invitación. Somos nación cultura, como defende o autor, por estas especificidades nas que el profunda claramente. De momento, tería que decirlle que somos nacionalidade histórica, cultural, somos de momento. Recoñecido no Estatuto. A autonomía foi, sen lugar a dúbida, desde o meu punto de vista, o acontecemento político, cultural, educativo, lingüístico máis significativo de toda a historia de Galicia. A máis importante. Supoño que se queremos seguir, se queremos que nos recoñezan como nación cultura, e subirnos ao carro de Cataluña e País Vasco, vais exixirnos un esforzo de equilibrio territorial, de mellora da nosa cultura, de educación, de eficacia e da competitividade. A autonomía funcionou e funciona, gobernar a quen gobernara. De verdade, digo yo así ahora, de maior. E tan integradora foi que aqueles que pensan na autodeterminación e que siguen pensando sin deixar de selo están incorporados ao mapa político galego. Acaban de sacar un diputado e eu alegreime. A mellor identidade, querido Ramón, é aquela que permanece ao longo do tempo, igual que a música boa. Unha boa sinfonía é boa cando dura toda a vida. E aquela que se converte en algo contemporáneo. Por eso termino como tú terminaches. É un libro que hai que ler, non que invito, que hai que ler. Eu regalaría yo, pois, non sei, aos representantes políticos. Regalaría, sí, podría chegar. Leedio, porque é un tema para empezar a pensar, en serio. E el achéganos unha historia que coloca as cousas no seu sitio delicadamente, moi ben escrito, e, por lo tanto, empeza a chegarnos a mellor verdade, a verdade máis próxima, que é o traballo do historiador, o traballo difícil do historiador, porque sempre está loitando contra a mentira, contra a fábula, contra o mito. Gracias por publicarlo. Boas tardes. Recolle a última palabra do amigo Xerardo Estévez. Gracias. Tamén é que eu teño que empregar en primeiro lugar. Gracias polas palabras dos que me presentaron, tanto de Loli Vilavedra como Xerardo Estévez, diferentes pero para min entrañables e atinadas intelectualmente, que tamén é importante decir isto. E gracias a todos os presentes porque me dades calor e porque, en fin, nesta expectativa algo quedará. O libro terá a súa vida, eu xa non son dono del, xa é dos leitores ou de quen sexa, pero sempre podo reivindicar que algún día o escribín, e que o escribín con todos os esforzos e con todo o cariño, e tamén con unha expresión dunha certa autobiografía intelectual, no sentido que aquí está
repousado moito do que fui facendo na miña vida, pero que xa fui esquecendo. E iso que se esquece, pero que non se esquece de todo, tamén está aquí. É a suma do que se sabe, do que non se sabe, do que está bendito, do que non está tanto, e todo eso. Non me levou moito tempo escribilo, pero levou moito tempo pensalo, para falar con Pierre Vilar. Pensei moitas veces nun libro así, non é un libro, a pesar do que me exixen e que me suxiren os meus presentadores, non é un libro político, non é un libro para actuar, é un libro para pensar. E para pensar tamén un pouco hacia fora, non só hacia nós, hacia dentro. Eu cito varias veces o poeta portugués Miguel Torga, pero unha das frases que máis me importa del subliñar aquí é aquela que el pronunciou nunha conferencia, creo que foi en Goa, nunha viaxe que fixo polo antigo Imperio Portugués, e chegou á conclusión de que para un portugués é fácil ser, pero é moito máis difícil comprenderse. E eu engado, é ser comprendido. Para un portugués, para un galego ou para quen sexa. Por iso, o libro está pensado para que un lector galego ou non galego poida superar algúns dos estereotipos que corren sobre Galicia, que le permita observar que Galicia non é unha rexión xeográfica do occidente europeo, que é o resultado dos esforzos colectivos, especialmente das súas comunidades campesinas e das pequenas vilas e das súas propias elites, non tanto, por construirse como un lugar que era diferente, pero que non deixaba de estar en diálogo con outros lugares. Cando un dos autores do Códice Calistino di que pasado ao Monte de Cebreiro empeza a terra dos galegos, está designando unha identidade etnocultural e a máis designa con os valores positivos que non fai nin cos vascos, nin cos gascóns, nin con outros moitos povos cos que se encontra. Isto non significa que, porque o dixera o Calistino, nós xa somos, pero significa que, polo menos, temos a onde agarrarnos e a onde colgar unha percha. E por iso usei esta palabra que é moi controvertida, nación cultura, nación cultural, na ciencia política, na historiografía, no pensamento, que pasa por ser o seu gran promotor, foi o historiador alemán Friedrich Meinecke, pero estaba presente no pensamento tanto francés como alemán de fins do século XIX e principios do XX. Xa sei que aquí na Universidade de Santiago hai un profesor que é Ramón Mael que leva estudiado moito esta forma de combinar o que é o pouso a afirmación cultural coa decisión política. Pódese dicir que de Renan ou de Meinecke ou de moitos outros que é de cualquier realidade política actual que ten que ter un fondo cultural e ten que ter tamén unha decisión e unha institucionalización política. Entón, a mí parece que, polo menos, temos que partir da idea de que Galicia se pode definir como unha nación cultural e que isto lle dá unha certa homoxeneidade para poder estar no concerto ibérico, español, ibérico e europeo. Eu xa son consciente que hai moitas nacións polo mundo, nacións con Estado, sen Estado, que queren ser Estado, que nunca serán Estado e todas esas cousas. Hai centos e centos de nacións. Pero Estados políticamente organizados, pois hai os que son menos de 200. E isto non debe ser un límite para nós ser pensados, para nós comparecer, para nós propoñernos como algo. De modo que me importa máis o comprendernos e ser comprendido que o ser. Porque o ser é estático. E para. E é como a tradición, que non é intemporal. E eu defendo constantemente o peso paso do tempo, o peso da historia, esa memoria a que antes aludía, como elemento fundador da nosa propia identidade de calquer persona, calquer colectividade, calquer Estado, nación ou o que se queira. Estamos, ademais, en tempos en que isto é un pouco difícil. Eu fago aquí no prefacio, fago xa unha referencia un pouco así como non humorística, pero casi,
a un autor que foi moi famoso e malentendido no seu día, que foi Francis Fukuyama, cando falou daquele asunto do fin da historia e todo eso. E despois de 20 anos, casi 30 anos de discutirmos sobre eso e poñer un pouco de tibio, como se dice, a Fukuyama, está agora sorpréndenos con un libro que hai un ano e pico que se foi publicado, que se dedica á identidade. Dice, tate. Orsea que aquí estamos, de novo. E isto non se resolve facilmente, non se resolve facilmente. Eu tampouco resolvo, porque o libro non é un libro dun teórico político, nin é dun dirixente que expresa a vontade dun povo. Non me pode arrogar eso. É un libro dun historiador, dun intelectual, que trata de pensar con todos os esforzos, con todas as, e ferramentas de que lle é posible pensar Galicia para nós, pero tamén para os outros, para ser entendida polos demais e para comparecer nun concerto máis amplo, podemos dicir polo menos no concerto europeo. Aquí a veces hai algunhas reflexións que poden ser un pouco indiscretas ou, se non, ou máis que indiscretas, inadecuadas. Por exemplo, cando dedico un pequeno epígrafe a criticar esa idea que ten Galicia, que Galicia recibe de moitos que se refiren a ela, que levo tropezado constantemente en libros, en artigos, en cartas particulares e tal, que eu resumo cicais Galicia, ou quizás Galicia. Se pode un punto de incertidume, non é porque o galego estexa na escaleira, é porque está e non está, o quere ser ou non quere ser. E creo que isto temos que, para empezar, verbalizarlo, recoñecerlo. E logo, se podemos diluílo ou podemos superar. Pero que non é un libro de quizás Galicia, é un libro a favor de Galicia como unha identidade propia, como unha nación cultura, que é a base para ser algún día nación política. Non sei se o será, se non o será. Pero iso non corresponde nin a mí, nin a probablemente a ningún dos presentes definilo ou decidilo. Será o povo galego no futuro que o diga. E hai que admitir eso. E, por tanto, non podemos invocar a tradición que xa dixo fulano. Non. Fulano dixo tal, pero non sirve. O que sirve o que digamos nós a partir de agora cara ao futuro. Entonces, intelectualmente me importa moito establecer, como digamos, unha presentación do que podemos chamar, que os franceses chaman a composición francesa, como se construye neste caso unha nación cultural, que a mí ten unha base inspiradora francesa, pero que tamén me inspirou moito un libro que no seu día foi non moi lido en España, pero sí en Portugal, como foi o libro de Xosé Matoso, Identificación dun país, que tamén de formación francesa, e que revela como hai forzas que bloquean e forzas que axudan a construir esa propia identidade. E aquí atopo, no caso de Galicia, pois, moitos elementos deso. Non estou falando dun sistema DAFO, de debilidades, fortalezas e oportunidades e amenazas. Un país non se pode definir mediante un sistema para executivos de fin de semana nun folio, isto é o que pasa con Galicia, pero por lo menos temos que reconstruir e ver cuáles son algúns deses problemas. E aquí trato de facelo á vista do lector, porque o lector pode ir seguindo o mesmo que eu estou contando. E non son afirmacións contundentes, nin taxativas, nin a priorísticas, sino que se pode seguir esta operación intelectual. É o que espero que se poida ver neste libro. E ademais, de vez en cando non sei como sair, acudo a un poeta. Porque defendín hai moitos anos en Matero Pedrallo que os poetas, dixo nunha conferencia en Buenos Aires, os poetas son os bates do futuro, os que anuncian e prevén o futuro. Os historiadores non, ainda que sabemos máis do futuro do que parece, moito máis dos que se dediquen a falar do futuro, porque o pasado é un indicador fundamental para entender o futuro. Entón, en fin, recurro aos poetas, e aquí teño un que cito tamén no libro, pero
xa para non andar máis en indómenas deste estilo, o libro está encabezado por uns versos de Novo Neira. E os versos de Novo Neira eu escoitei-os por primeira vez nunha viaxe en autobús que fixen canda a él na empresa Freire de Santiago a Lugo. E foi-me recitando con aquela voz que tiña, tan natural, tan potente, ao propio tempo tan engadoladora, a letanía de Galicia. E nesa letanía había moitas cousas, claro. Era unha letanía construída naquele ambiente dos 68, 70, en que todos soñábamos cun novo mundo, quizá unha nova revolución, e moitas outras cousas. E ali decía que recóllete da terra, estás moi fonda. Nunca mellor me dixeron. E nunca mellor o puiden comprender con 20 anos que dediquei a estudiar a terra de Galicia. Agora estou un pouco, xa abandonei isto, non é por desprecio, sino porque xa por cansancio, pero ten razón o poeta, a historia de Galicia está moi fonda na terra, está tan fonda que hai que cavar, é peligro de que saia antes unha peza arqueolóxica do que saia o sentir profundo da comunidade galega. Recóllito do pueblo, dice expresamente Novo Neira, con un castellanismo expreso do pueblo, como se dicía no Cobrel, estás nil toda. Era unha concesión ao populismo daquela altura. E finalmente di, recóllete da historia, estás borrosa. Estás borrosa. Non é lógica borrosa de agora, senón é aquela incertidumbre que había nos anos 70. Estes tres versos eu escolhemos como incipit do primeiro programa de Historia de Galicia que fixen para a Universidade de Santiago no ano 79. E desde aquela fui dando voltas. E fui tratando de recoller da terra, do pueblo, da historia. E o resultado é aquí, está aquí. E está aquí dando moitos turbos. E algúns que non teñen da claro se verdadeiramente son o certo que eu digo ou non é certo. Pero eu sempre pensei, xa yo dixe moitas veces aos alumnos, que só a dúda é democrática. E a certeza é perigosa. E, por tanto, hai que asumir que temos dúbidas, e que temos incertezas, e que pode ser así, pero pode ser máis tarde de outra forma, etc. Eu topo aquí, pongo no libro de unha forma indirecta en moitos casos, sobre todo no primeiro ensaio, que é bastante raro, que é unha tercia do libro, algo máis, como 4 referentes que son fundamentais, que non vou a estender moito neles, pero solo insistir nalgúns deles. Sobre todo, o papel da Igrexa, o papel da fronteira sur como limitante da futura expansión de Galicia, o peso, curiosamente, confirmando e en parte contrastando co que dixo Xerardo, o peso das comunidades rurais campesinas hexemónico no mundo no que as cidades eran ínsulas neste continente de campesinos. Isto hai que entendelo. Non é un desprecio ás cidades, é unha lamentación polas cidades. Desde que, en fin, me acerquei un pouco, por exemplo, á historia italiana, e ves a historia do 300, 400, 500, ves as cidades italianas como comandan a campiña, como ordenan que é o que se debe cultivar e non cultivar, como ordenan os camiños, como todo está, digamos que, definido, máis menos, desde un patriciado urbano. Que facía Santiago, que facía Coruña, que facía Vigo? Non era capaz de mandar ensar, nin marrozos. Os de Cacheiras eran independentes os de Santiago. E lavadores en Vigo. E así de céteris. Entón, mandou moito esta forza casi telúrica da comunidade campesina. E eu creo que é o elemento central que está no libro, pero está difuminado. Non está señalado, dice co dedo, sí, non. Os outros sí, o papel da Igrexa está bastante sinalado, porque o papel da Igrexa, institución, non religiosidade, que é outra cousa, porque iso podemos partillarlo con moitos outros países, nacións culturais, estados, etc., de Europa e de outros lugares. O papel da Igrexa institución foi esencial porque foi o garante desta eclosión cultural, non só xa na época de Xelmín, etc., sino moito antes.
porque un Pristiliano, os Habitos, Orosio, todo o esplendor da baixa romanidade da provincia da Galequia, que non era só isto, sino que era a Galequia con Brácara Augusta, con Lucus Augusta e con Astúrica Augusta e algo máis, isto foi verdadeiramente un faro dentro do mundo romano, do mundo baixo romano. Vese que Exerio e Orosio son capaces de dialogar co Mediterráneo Oriental, e que Pristiliano é decapitado non aquí en Cacheira, senón en Tréveris, e que Xeimírez viaxa a onde ten que viaxar para dialogar directamente co Papa de Roma, co abade Hugo de Cluny, ou co rei Alfonso VI que está en Toledo. Esta é a igrexa que marca Galicia, e a igrexa que despois seguiu marcando Galicia até o século XIX, incluso desde o punto de vista cultural, simbólico, estuvo á cabeza do universo simbólico do mundo rural, pero sin desfacelo, senón dominando desde arriba, pero sin desfacelo, convivindo con él. Isto é un asunto que o que explica, por exemplo, todo o proceso de ordenación do territorio, a creación das aldeas, o réxime foral, todo o sistema de reproducción das elites, a través das rendas, etc. Parece unha cousa obsoleta, antiga. Non, chegou até o século XX. Pero chegou até o século XX concordada, pactada, entendida, permítame que cite de novo, e non volvo máis ao Otero Pedraio, pero hai unha frase nun dos seus ensaios máis brillantes sobre a aldea no seu decorrer histórico que di que a aldea estaba rexida por un tecido de relacións agardadas. Bonito por Otero, e por que non recupera aquí? Quero dicir que esta espesura da sociedade tradicional era moi forte. Non era unha sociedade de servos, nin de xente inculta, non? Era unha sociedade que podía, que dialogaba cos seus señores, que colaboraba na Revolución do século XV, que eran gorrións ou pardais que escorrentaron os falcóns. E esa, despois, parte deles foron fidalgos e outros non tanto. De modo que esa igrexa en alianza virtuosa, diría eu, parte, co campesinado, é a esencia desta nación cultural que aquí temos. O asunto de Portugal é un asunto máis político. E Portugal realmente foi a oposición política a unha aposta cultural. Eu quero ver, non sei se estou no certo, que cando Afonso Henríquez se rebela contra a súa nai, Doña Teresa, e, entre outros, a historiografía portuguesa explica isto como unha revolta antigalega, é unha revolta non antigalego de todo o territorio, de galegos de Santiago de Compostela e do norte. Eles tomaron unha decisión política de expansión cara ao sur e a Galicia norte ficou cortada. Mirando cara onde? Cara a Europa carolinxia, cara ao centro da península, cara a Galia de entón, hoxe Francia, cara a Alemanha, cara a Italia, e non cara ao sur. E aí se establece unha extinción que chega ata hoxe, e que tuvo moitas consecuencias, especialmente no ámbito político, que podemos recuperar, podemos solventar, fomentando un reintegracionismo non lingüístico só, sino sobre todo cultural e de outro estilo, e axudados por un oportuno irredentismo portugués que nunca hai, non aparece, non é nosa obriga fomentado, que non chegamos a tanto, pero é que se dá tamén unha combinación, neste caso non é virtuoso, senón fatal, entre un débil reintegracionismo e un débil irredentismo. E finalmente, aquí falase dos mundos. Isto me importa moito suliñalo, porque isto é tamén outra das esencias do libro, é das esencias de como entender Galicia. A un punto determinado cito
aquela idea do Vítor Luís Molinari de Galicia, porta e porto. Un porto onde se chega unha porta da que se sale. Podíase expresar tamén isto, os portos son aquilo que se atravesa nas montañas, tamén dos que se sale na beira do mar, e a porta tamén é un lugar de chegada. Aquí utilizo un pouco, sobre todo no prefacio, insisto moito nesto, na idea de que hai tres palabras, tres conceptos, mellor dito, que están no libro, que son identidades, orixes, conexións. Identidades, en plural, porque non hai identidade excluinte, non a defendo como tal, e, por tanto, é unha identidade complexa, construída con moitos factores, uns que axudan, outros que non axudan, uns que limitan, outros que non limitan. Limita a Igrexa, limita a débil institucionalización do Reino de Galicia, limita a súa escasa capacidade de maniobra no conxunto dos reinos cristianos medievais e modernos, en fin, todo eso importa. Pero non hai unha identidade única, non? Por tanto, identidades. As orixes, xa se fixeron alguna referencia aquí, non vou insistir nela, só decir que chama a atención sobre dúas orixes, porque casi todos os países, como casi todas as persoas, cando teñen un solo. As persoas, normalmente, se temos sorte, temos un mestre. Xa ter dous ou tres, eso xa é unha riqueza. Pois os países tamén normalmente buscan unha sola orixe. Pode ser os celtas, os galos, os itálicos, os xermánicos, o que sexa. No caso de Galicia, eu encontro que é moi útil reivindicar dous referentes, dúas orixes. Unha orixe étnica e unha orixe social. Unha orixe étnica que é a celta, que foi moi importante, invencionada en certo modo, pero moi importante, ainda sigue sendo importante, como materia de designación da Galicia actual e futura, de irmandade con outros países celtas, ten unha utilidade que non se debe botar pola borda. E tamén hai unha orixe de carácter medieval, máis social, máis de loita, aquela que reivindicaban Biceto, que reivindicou Bernardo Barredo de IVV, que reivindicou Seoane, sobre todo. Esa, cando ele estaba pensando en como crear digo aquí no libro, un sustituto da pintura histórica que Galicia non ten, onde están os de Villalar e outros que encheron as nosas imaxes de estudantes tempo A. Pois non, Seoane ocorreu unha cousa moi elemental, que foi facer aquelas xarras, a 18 xarras, para vender, que como dixo un amigo, para vender a historia de Galicia nunha boutique. En vez de nun museo, nunha boutique. Hoxe esas xarras están xa quizá desaparecidas, pero esas xarras son unha homenaxe a figuras medievais, non a figuras míticas. Non hai un Breogán, nin un caudillo, bueno, non temos caudillo que de botar a man no Medulio e outros parecidos, senón son, sobre todo, figuras medievais. Esas figuras representan o esforzo de clases menesteirais urbanas, e algunhas rurais, pero sobre todo urbanas, por librarse dos seus propios señores, por combatir contra eles. E isto hai que reivindicarlo como un factor de identidade de Galicia. E outro mundo, e outra parte, é conexión, as conexións. Vale, esta é unha, claro, tamén en todo o libro hai unha certa linguaxe de situación, porque hoxe non é fácil separarse do que se escribe en moitas historiografías. Ainda que entre nós isto non sexa moi común, pois hai unha corrente moi importante, especialmente na historia moderna, que fala de historias non comparadas e non conectadas. E historias conectadas son aquelas que permiten ver que algo que sucede, poñamos, no Canadá antigo, ou na Europa, na América do Norte, ou que sucede no Amazonas, ou que sucede na China, ten consecuencias en Europa, e ten relacións co que pasa en Europa. E non poñelos en conexión é un erro extraordinario. O sea, non cheguei a tanto porque non hai en homenaxe a unha profesora portuguesa que aquí está, direi que permíteme, Dulce, que cite o nome dun recientemente o saudoso historiador e falecido Antonio Manuel España,
que deixou casi como testamento un libro, penso que un pouco inacabado, publicado no ano 2019, é dicir, neste ano, el morreu no grau deste ano, que se chama Os Fillos da Terra. E Os Fillos da Terra é unha reconstrucción de toda a presencia do portugués no Índico, no Mar da China, en América, sobre todo na África, no Índico, no Mar da China. É como todas esas persoas que de orixe portuguesa, que falaban portugués e moitas outras linguas, eran capaces de conectarse a través da súa metrópole Portugal. Non eran representantes dun goberno, eran portugueses. Pois encontrou esos fillos da terra entre os emigrantes que foron a América, que non representaban a ningún goberno, non eran embaixadores de nada, nin a súa aldea tan siquiera representaban. Eran eles mesmos coa súa familia. A familia parte quedaba aquí. E esos casi 2 millóns de migrantes que foron, que chegaron, que entraron e saíron, son a nosa verdadeira conexión. Non hai un imperio, pero hai conexións. E estas conexións fixeron, sobre todo, estas a través das sociedades de instrucción, das sociedades de migrantes, dos viaxes de ida e volta. E a iso dedico 3 pequenos ensaios que xuntos fan como un gran capítulo, penso. Chamo a conexión americana, invoco un pouco a Rosalía de Castro, máis na idea de que toda a terra dos homes, que na idea de que Galicia sin homes quedas que te poden traballar, porque o verso de Rosalía no mesmo párrafo ten de todo, como acontece co que é realmente universal e imperecedeiro. Ten que permitir ser lido no futuro de forma distinta, porque nada é estable, nada é perpetuo, senón que todo é construído desde a nosa propia mirada, tamén sobre o pasado. É dicir, que nós lemos a Cervantes, ou lemos a Rosalía, e nós modificamos a Cervantes ou a Rosalía, e ela modifícanos a nós, e cambia a nosa propia mirada, ou debe cambiála. Esa é a auténtica tradición. Pois aí está ese referente das conexións con América. Bueno, acabo por onde empecé, a parte de dar as gracias de novo, agradecer moito, sobre as alabanzas ou chufas que me concederon os dous moi graciosamente, moi xenosamente os dous presentadores, pero debo concluir dicindo que o resultado de toda esta andaina pola nosa propia historia o que mostra é que hai digamos que un legado de carácter modesto pero auténtico e popular, construído en Europa e en América, pero desde Galicia, que debemos ser conscientes dele, asumilo como tal, transformalo e relelo, e que contribuía a que podamos ter digamos que unha ferramenta que nos dé dignidade no concerto das rexións, das nacións, dos estados, porque non somos calquera cousa. Galicia non é calquera cousa. E a veces nós mesmos non nos tomamos en serio. O que sucede é que non podemos poñer o carro diante dos bois. Non podemos pretender ser o que non somos, pero non podemos deixar de ser e reivindicar o que somos e o que debemos ser. E isto é o que aquí está, creo que neste libro, que, claro, en 200 e pico páxinas non se pode contar todo, pero se sirve para, como diría Seoane, golpear conciencias. Eu non aspira tanto, ele dicía así nunha mística un pouco comunista nos anos 50 e 60, cando se pensaba no realismo social e todo iso, cousa que hoxe está, pois, en fin, ultrapasado. Pero sigue sendo necesario quizá golpear, chamar a atención, pensar, como diría Pierre Vilar. Hai que ser kantiano, non? Atrévete a pensar. Isto é a mensaxe que eu lles dou. Se despois siguen a mensaxe que nos deron os meus dous presentadores, que moi ben escollín, para que o lean e para que acrediten ou non que está ben escrito, pois eu estarei moi satisfeito, pero iso xa é outra cousa. Moitas gracias pola súa presencia.